Máis de 130 nenos participan nos obradoiros de conciliación da Pobra. Neles, os máis pequenos gozan de diferentes actividades e de semanas temáticas nas que amosar a súa creatividade. Un verán máis, a Pobra do Caramiñal está a desenvolver os obradoiros Móvete, pensados para favorecer a conciliación ao longo do verán. Estás a desenvolver no CEIPS a Lustiano Rei Eiras. En el participan aproximadamente 130 nenos. Penso que fomos pioneiros e seguimos sendo. Temos a conciliación desde as 7:30 da mañán hasta as 4 da tarde, todos os días lectivos hasta que empece o cole o 8 de setembro. Por lo tanto, consideramos que a conciliación é a prioridade, non, deste servizo. É máis alá dun campamento, onde os nenos o pasan moi ben, é un servizo para as familias que ten como objetivo que os nenos estean cubertos e teñan un verán maravilloso nun obradoiro como este. Os nenos están a gozar e a divertirse con diferentes actividades, pensadas tamén para a súa aprendizaxe. Ademais, cada semana van variando, xa que desenvolven diferentes temáticas. De hecho, esta semana estamos con la temática de el lenguaje artístico, con lo cual, además de las colaboraciones maravillosas que hemos tenido, porque ha venido la cantante profesional Tania Fuego, ha venido un saxofonista profesional, ha venido el grupo de teatro Banda Mueca, hoy tenemos grupo de baile tradicional gallego, y además los niños también aprenden en sus talleres a esculpir barro o otras cosas artísticas. Quiero transmitirles de que sea lo que sea esa pasión que puedan tener dentro, que puedan encontrar un referente y que sepan que aquí alrededor hay sitios donde pueden formarse. A semana pasada foi protagonista o mundo mariñeiro, mentres que a vindeira farán unha viaxe ao pasado para volver á época medieval. Que son unas ideas muy bonitas, muy creativas, y los niños están teniendo muy buena participación. Además, como yo llevo muchos años haciendo marionetas, cuentacuentos, magia, todos los días, la media horita del final, antes de que los papás vengan a recogerlos, ya ellos me lo piden, ¿qué marioneta viene hoy? Y hacemos una pequeña sesión de marionetas y cuentacuentos. No que vai de verán, os obradoiros contaron con preto de 130 rapaces, unha cifra que mellorou as previsións do Concello. Superáronse as expectativas, todas as plazas que saíron convocadas están cubertas, incluso tivemos que dar, para coller a todos e que non quedara ninguén, tivemos que darlle cabida a algún máis. As expectativas para agosto son as mesmas, está claro que é un servicio que xa hoxendía é imprescindible e que tal vez xa se vai quedando algo curto, non, de cara a que temos que pensar en que cada vez temos que invertir moito máis neste tipo de servicios. Varela tamén agradeceu e destacou o traballo do equipo de monitores, no que tamén se inclúen varios mozos que sacaron recentemente o título grazas aos cursos ofertados polo Concello e que están a realizar as prácticas.